O Diario Oficial de Galicia publica hoxe o anuncio polo que se somete a información pública o plan estructurante de ordenación de solo empresarial do Parque de Fraga Moreira, en Poio. O Consello da Xunta de Galicia aprobou inicialmente ese plan estructurante que é o instrumento de ordenación que vai posibilitar o desenvolvemento, a urbanización do polígono. Declaracións da Conselleira de Economía e Industria en Poio logo dunha xuntanza con empresariado da zona para dar conta dos detalles do futuro polígono. Lorenzana agarda que a aprobación definitiva do proxecto chegue axiña para que as obras se liciten na recta final de 2027. Eu espero que esa aprobación definitiva permita que no ano 26 xa traballemos na urbanización do polígono, na expropiación e, polo tanto, no ano 27, coido que na segunda metade do 27 estaríamos licitando as obras. O polígono terá unha superficie de 373.000 metros cadrados e contará cun investimento da Xunta de case 30 millóns de euros. No encontro, o alcalde salientou a localización estratégica do futuro polígono. Estamos falando dun polígono industrial ubicado estratégicamente, con preto de 400.000 metros de chan industrial, é dicir, o conxunto do seu polígono, e creo que ubicado dunha maneira moi importante para toda a comarca de Pontevedra. Pero lembra o alcalde para que o polígono sexa unha realidade é fundamental o novo contrato da auga. Ese novo contrato da auga tan necesario para o noso concello é o que vai a permitir que se poida facer realidade este polígono industrial, porque é o que vai a garantizar o suministro de auga. Sin ese novo contrato, sería inviable poder facer o polígono de Fraga Moreira. O rexedor e a conselleira salientaron que de cara á construción do polígono o que se busca é traballar da man co empresariado interesado para urbanizalo, adaptando ás súas necesidades de superficie ou parcelas, para que así o polígono naza baseándose na propia demanda das empresas que se vayan a sentar nel.